Bueno, eu aquí, para facer o legado do tibo, isto que está andando por aí, dis que hai que mollarse, pois, a mollarse que toca. Eu, como ben sabe meu irmán que me nominou, pois, xa levo máis de 5 anos parado, pero, aínda así, comprométome tamén a facer unha donación de 20 euros por cada nominación para a axuda en contra do cancro. E bueno, vou a nominar así o show. Primeiro nomino a Sampaio. Péjate un chapuzón, compadre. Tamén vou a nominar a meu tío Guillermo, que está en América. Non sei se está cerca do mar, pero ha de haber duchas por ali. E por último, pois nomino a miña prima, a Mónica. Vamos alá.